O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen. E abrimos novo programa O Futuro é Hoxe con Modepen. Como cada dous xoves están con nos Alfredo Hernández. Moi bo día, Alfredo. Hola, buenos días. Tamén Eloi Delgado, bo día, Eloi. Hola, bos días. E Manuel Martínez Tato, bo día, Tato. Bo día. Bueno, hoxe imos a falar de algo económico, digamos, algo habitual neste espazo, e hoxe imos a falar da débeda exterior de España. E comeza explicando un pouco o contexto, Alfredo. Sí. Bien, un poco porque, claro, lo que pretendemos es relacionar qué tiene que ver la deuda exterior de España con el bienestar social, o sea, entre otras cosas, las pensiones y la sanidad y demás, ¿no? España debe en estos momentos 1 millón, no, 1.690 billones de euros. O sea, es una cifra que... 1.600 billones con B. Con B, con B. Eso significa un 103,4 del Producto Interior Bruto, quiero decir, de lo que produce España. Porque, claro, la riqueza de un país se mide porque coges una materia y la transformas y eso produce riqueza. Lo demás no. O sea, la riqueza se produce cuando tú transformas materia prima. Entonces, eso sí produce riqueza porque estás creando algo, algo tangible, no intangible, ¿no? Sí. Entonces, quiere decirse que gastamos más de lo que producimos y de la riqueza que nosotros producimos en España. Entonces, si dividimos la deuda que tiene España por los habitantes que somos, salimos a 34.700 euros por persona. Aquí incluimos niños recién nacidos y jubilados, quiero decir, no la población activa. Toda la población. No la población activa que está generando riqueza en estos momentos, ¿no? Los datos que doy son aproximados porque, claro, esto está cambiando continuamente, entonces, bueno, hay que centrar, hay un momento que tienes que parar, mirar los datos y hablar de ellos, ¿no? Eso quiere decir que por trabajador o por familia, pues salimos a unos 80.500 euros de deuda, ya no por persona, o sea, por núcleo, familia, por núcleo familiar, ¿no? Esto genera 35.000 millones de intereses al año, que eso hay que pagarlo. O sea, devolver el dinero es una cosa que nos han prestado, pero otra cosa son los intereses que produce ese capital que nos han dejado para seguir funcionando. Y esto sí hay que pagarlo anualmente. Entonces... Hai máis que iso. Hai máis que a débeda. Hai todo o demais, non? Exactamente. Entonces, bueno, ¿qué es para mí la patria? La patria para mí no es ni la bandera, ni el himno, ni nada de eso. Quiero decir, la patria es una empresa que se llama España, en la que todos trabajamos para generar unos beneficios, que esos beneficios repercuten en el bienestar social de los españoles, que somos los que estamos generando ese beneficio y vivimos de ello, ¿no? Entonces, ahora quiero hablar un poco de lo que es una empresa. Y de esto aquí, de los tres tertulianos que somos habitualmente, dos hemos sido empresarios. Uno es Manolo, que aquí es bien conocido, a mí se me conoce menos como empresario porque mi actividad fue en Valencia, en Tánger y demás, ¿no? Entonces, ¿qué es una empresa? Una empresa es cuando un señor o un grupo de señores o bien tienen una materia prima que pueden aprovecharla para transformarla, o bien tienen una idea de hacer cosas. Claro, ellos no pueden hacerlo. No pueden... Cuidado. No, sigue, Ah. Alfredo, sigue. Sigue, continúa. Ellos no pueden hacerlo solo, para eso necesitan empleados. Entonces, ¿cuáles son los costes dentro de una empresa de un empleado? Hay muchos, pero bueno, vamos a hacer una media. O sea, un empresario monta una empresa y supongamos que cada trabajador le cuesta 30.000 euros al año. Eso es lo que el empleado, o sea, el empleador tiene que pagar. Polo empregado. Por el empleado. ¿En qué se divide esto? Pues bueno, la seguridad social, que la paga la empresa una parte, son 5.700 euros al año. El salario neto queda entonces en 24.300 euros. La seguridad social, la parte que paga el trabajador, que son el 4,7%, viene a ser 1.575 euros. La retención en el IRPF, que viene a ser un 19%, estoy hablando todo en términos generales, ¿no? Sí. Quiero decir que no es. Son 2.925 y el salario neto se queda en 19.800 euros, o sea, 1.415 euros en 14 pagas, que es lo que realmente recibe O empregado. el empleado, ¿no? Claro, después de eso, cada vez que nosotros vamos y compramos, tomamos una cerveza, compramos un chorizo, compramos una lavadora, tenemos que seguir pagando impuestos, quiero decir, se paga IVA. Entonces, todo eso que se está recaudando, todo eso se debería de repercutir en el bienestar social. Pero en este caso, mucha gran parte de eso se está destinando a pagar la deuda externa, más bien los intereses. Iso como contexto, que non é fácil, eh? De sintetizar todos estes datos. Más o menos. Y después también quiero hacer una salvedad, que quiero decir que todo aquel que depende de un salario para su subsistencia, de una nómina, mejor dicho, es clase obrera. Que no se haga historias mentales de que son clase media, ni clase alta, ni demás. O sea, todo aquel que depende de un salario única y exclusivamente para su subsistencia, que no tiene otros ingresos, es clase obrera. Eso que se tenga muy clarito. Este como contexto, vale? Por parte de Alfredo. E aparte nós, o que sempre tentamos neste programa, pois é conectar este tema con as pensións. Polo tanto, esa débeda exterior, o que afecta ás pensións no noso país. Vamos a ver, afecta na práctica, afecta, pero na teoría non debería afectar. Vamos a ver. Se supón que a débeda se vai adquirindo en función das necesidades. As necesidades tamén é algo moi etéreo, é dicir, un país pide prestado, neste caso, a través de bonos, CEN, obligacións, etc., etc., que teñen un valor logo de remuneración, en función de aquelas previsións de gastos que ten. E aí nos encontramos desde o noso punto de vista, é dicir, se está facendo incrementar a débeda externa. Hai dous tipos de a débeda do Estado, en este caso, das administracións, e a débeda dos particulares ou das empresas. Eso dá un conxunto que era estas cantidades que daba. Si desglosas, no tema das administracións, en España concretamente, é un debate que non se dá aberto. E paradóxicamente a nós o demandamos, é dicir, oigan, nós se xenera deuda española, pero non é só o Estado. O Estado xenera cando realmente en algún momento ten que facer pois pagos que nos presupostos están contemplados. Gastos determinados, etcétera, etcétera. O das pensións, vámoslo deixar aparte porque nós seguimos pensando que somos autosuficientes. Desde a outra banda venden que non. Periódicamente dice que hai unha débeda que lle debemos noso Estado, é mentira. Pero eso será cuestión de insistir máis adiante a ver se si somos capaces de que alguén o entenda. As administracións aquí, o Estado xenera, pero que as autonomías piden tamén. É dicir, xeneran deuda. E aí é onde nós vemos disfuncións, no sentido de que a veces a débeda que xeneran determinadas autonomías, todas xeneran. Logo nos atopamos con que piden, superan os ingresos, o sea, non teñen para gastar, piden, e paradóxicamente sacan impostos. Esta é unha gran batalla. Isto temos que entender, ademais, sobre todo nós, os pensionistas, e a xente, como dicía Alfredo, a clase traballadora, é dicir, todos aqueles que nos vendan periódicamente ou de vez en cando, "yo soy capaz de hacer e de non sei qué, e además no te voy a cobrar". É unha gran patraña, máis que nada porque si non me cobras e me queres prestar un servicio ao cual teño dereito, porque claro, servicios aos que temos dereito, algo falla. Porque, de alguna maneira, me estás engañando. Eh? Dicir, a mí o que non podes dicir é que tes que pedir prestado para pagarme e a determinados sectores, paradóxicamente, casi sempre, os que máis habría que cobrarlle, pois lle rebaixo impostos. É dicir, é que a xente ten que entender. Que o bienestar, un país con un bienestar mínimamente digno, xa non nos vamos a equiparar a países, en fin, só é posible a base de repartir a riqueza e, sobre todo, os impostos. Ser coherente cos impostos. Os impostos teñen que existir. Porque é unha razón, si non, pois, bueno, pois tampouco hai dereitos. Eliminamos os impostos, cada un que se safe, como se facía na época da pedra, e andando, e cada uno que se les arregle. Se genera a través dos impostos. Pero uns impostos, digamos, equitativos, e ademais explicando en que se gastan, que ese é outro dos grandes fallos que nos atopamos. Pero, sobre todo, o que non admitimos é que se nos este permanentemente dicindo que os dereitos sociais, non solamente os pensionistas, sino que a sanidade pública xenera moito gasto e que hai que, de alguma maneira, privatizar, eso é unha gran patraña, porque logo resulta que ahora parte daquilo que estaba privatizado pechan e veñen outra vez como pacientes e como claro, a papá Estado. Papá Estado, se non ten recursos, non pode manter eso. Como se mantén? Volvemos ao mismo, cos impostos. É así de claro. E a deuda, o que nós entendemos que a deuda debe crecer si presta servicios sociais para todo o mundo, o máis equitativos posibles. Todos os países teñen débeda, eso está claro. O gran problema é que a débeda pode chegar un momento que non o viviremos, que, bueno, pues terán que inventarse outra forma de pagar os intereses, chegará un momento que non se poden pagar. Pois pode ser. Pero eso será outro debate. Bueno, ya están llegando. Claro. Vemos varios elementos económicos. Falábamos antes da débeda con Alfredo, agora Loi, pois, decidía tamén nos impostos. E Tato, como se resume ou se intenta simplificar todo isto? Ai, Dios mío, que pregunta me fas. Ou cóntame, cóntame. Vamos a ver. Un pouco que dixo Eloi, o problema dun país como España ou calquer outro, o ideal, o idílico, é que a sociedade viva toda de un nivel aceptable para vivir, ¿no? Evidentemente, sempre vai haber diferencias de clases por un montón de razóns sociológicas e de voluntad personal. Pero a riqueza nacional ten que ser redistributiva, o sea, que, por exemplo, o gran empresario español, e non vou meterme con ningún, simplemente poñer o perfil. Un feito. Pois ahora mismo, se mirades a prensa, ganó tal, 4.000 millones máis que hace un año. E canto ganou o ano pasado? Eu non sei. E la outra tal, 3.000 millones. Moi ben. A mí me parece ben que as empresas generen riqueza, pero que esa riqueza sirva para eles vivir, ter un yate, todo o que queiras, e os tal, pero que os impostos, unha parte dese beneficio que non é deles, que lle deu toda a ciudadanía pedindo préstamos, pedindo tal, comprando cousas, pois que haxa un reparto a través vía impuestos, para que as clases pobres poidan tamén vivir dignamente, ter unha paga para vivir dignamente porque están imposibilitadas para ganarse a vida por sí mismas. Calquer movimiento ou calquer intervención do Estado ou a título personal nos vai afectar a moita xente. Porque todo está interrelacionado. Falaba de que España ten unha deuda por encima do Produto Interior Bruto anual. Moi ben. Ora, o problema non é que teña esa deuda, o problema é a súa capacidade de pagala e donde gastou esa deuda. Esa é a historia. Donde gastou esa deuda? Efectivamente. Esa é o importante. Porque España, ahora mismo, sendo optimistas, pois todos os parámetros dicen que é un país que está avanzando en Europa por encima de todos os países europeos, que toda a vida estamos abaixo. Entonces, a mí me sorprende polos datos que vou observando e tal, pois é certo, en parte. En parte porque ao mesmo tempo que o Produto Interior Bruto crece, Por abaixo a miseria esténdese e é máis precaria. Hai moita xente con situación máis precaria que fai 2 anos, por exemplo. Sí, hoxe xusto unha das noticias do día era esa, que cada vez as persoas novas Entonces, o tema da deuda, bueno, a deuda é un problema, non, a deuda é un tema que nos afecta a nós. Si o país produce riqueza e hai un reparto da riqueza equitativo, pois todos viviremos máis ou menos decentemente e a deuda ahora mismo pois é pagable. O problema é o que dicía antes, non? Donde se gastou o diñeiro dese préstamo de tanto diñeiro, como se gastou? Ese é o problema. Hoxe quixemos traer este tema que dá para moito, como antes fora de micros me comentaba Alfredo, porque, claro, hai moitísimas patas nas que poderíamos parar, agora tamén reflexionaba Tato outra máis, pero en calquera caso o tema central era ese, non? A débeda exterior que ten España, que vimos canto de alta era máis eses intereses, e logo como afectaba, pois neste caso, nas pensións. Este é o tema de hoxe, e o próximo dentro de 2 semanas. Así que moitísimas grazas aos tres por estar connosco un día máis neste O Futuro é Hoxe, e até dentro de 2 semanas. Gracias a vos. Moitas gracias. Moitas gracias. O Futuro é Hoxe, un espazo de radio con Modepen. Trabajamos muchos años ahorrando el tanto por ciento para llegar al retiro sin penas ni sufrimientos. Nunca nos sobraba nada, siempre pagamos impuestos, contribuyendo a forjar este Estado de Derecho. Y gobierne quien gobierne, las pensiones se defienden. Y gobierne quien gobierne, las pensiones se defienden.